También cometen infracciones muy graves a quienes, perteneciendo a un grupo institucional del partido, utilicen o se valgan de tránsfugas de otros partidos para constituir o cambiar mayorías de gobierno en las instituciones públicas. Artigo 14, 2A do Partido Popular. E dice no punto 3: las infracciones muy graves serán sancionadas en los siguientes términos. A. Suspensión de afiliación por un período de tiempo entre 4 y 6 años. B. Inhabilitación para desempeñar cargos en el seno del partido o en representación deste por igual período de tiempo. C. Expulsión del partido. Y dice, ojo, las sanciones previstas en el apartado A y B anteriores no son excluyentes entre sí. Así que, señor Rueda, contéstenos. Vai abrir expediente por estas graves infraccións en Lugo, sí ou non? Porque xa lle digo, se a resposta é non, estes estatutos e os seus principios non valen para nada e van directamente ao lixo, señor Rueda. Nesta moción intentaron de todo. Primeiro levantar falsos testimonios sobre supostos ofrecementos, cando se les caeu todo eso, foron directamente á ameaza. A crispación, por suposto, e as ameazas e intentar meter medo nun exemplo de falta de respeto democrático total. E ahora que eso tampouco lle sirve, <laughs> resulta que xa apelan os nosos estatutos. Ese é o último recurso. Mire, prefiro os estatutos do meu partido que os estatutos dun partido como o seu, que tivo a dous secretarios xerais no cárcere e roubaban mentras presumían de estatutos, señor Besteiro. Vostede o único que lle preocupa son as eleccións, neste caso as municipais. E como non lle dan as contas, o que está é promovendo mocións de censura indecentes como as de Lugo, demostrándonos a todos e a todas que non teñen principios e, sobre todo, que non lle importa Lugo, porque mesmo están dispostos a utilizar recursos públicos para comprar a xente nesa moción de censura. E eso, señor Rueda, tamén é corrupción política. Non sei se acabará ou non en Soto del Real, pero desde logo desde o punto de vista político é impresentable.